Ola, eu son Paula, benvida a este videopodcast de tecido. Seguramente non saibas o que é un videopodcast de tecido. Tranquila, que eu explicoche nun segundo. Basicamente, veño aquí a falar das cousas que fago, das cousas que me gustaría facer e das cousas que teño feitas xa. Non che vou ensinar a calcetar. Farei algún vídeo dese estilo no futuro? Non o sei. Simplemente veño aquí a esbardallar do que me gusta. Por se o descoñeces, este tipo de vídeos normalmente estruturanse en tres partes: rematados, en progreso e proxectos futuros. Este, como é o primeiro que estou facendo, pois vouno dedicar únicamente a proxectos rematados, pero rematados con unha temática moi concreta. Vou falar de diseñadores e diseñadoras galegas ou que viven en Galicia e proxectos que teño feitos nos últimos 3 anos, máis ou menos, se cadra incluso é do 2020. Vou seguir a orde de menos a máis, o sea, de quen teño menos proxectos a quen teño máis proxectos. Así que vou empezar pola primeira. A primeira persoa das que vos vou falar é de Lucía Ruiz Aguirre. É unha rapaza que vive en Coruña e que creo que a nivel estatal é das máis recoñecidas. Ten varios libros publicados e o patrón que fixen dela é o que sale na portada da revista Cables, que a revista Cables saliu únicamente unha vez, ten unha única edición que a que teño aquí, e é moi bonita esta revista, ten patróns moi bonitos, a entrevista está moi ben. E eso, o da portada, que é o Xersei Aine, é o que fixen eu de Lucía Ruiz Aguirre, Luimou en Instagram. Este é o Xersei Aine, empezase polo pescozo, fas o elástico e despois vas pasando o motivo, que ten un pouco de encaixe e uns bodoquiños que lle dan un toque moi chulo. Este fíxeno con Drops Flora, que é un fío de alpaca e lana, se mal non recordo, seguramente. E o que me pasa con este, teño outras cousas feitas con Flora que non me pican, pero este pícame, e non sei se é polo lote ou a cor, que non sei, pícame, non o podo explicar. Non o podo usar contra a pel, vai con a camisa, non hai problema, e a verdade é que é moi bonito. Bueno, teño unha etiqueta que é un mouchiño porque me encantan os mouchos e, bueno, a veces ves cousas en AliExpress que compras un pouco sen pensar. Non suelo poñerlle etiqueta ás cousas, basicamente, ou poñolle un laciño ca lana de rematar, ca hebra de rematar, para marcar que a parte de atrás. Pero, oye, que tamén queda ben unha etiquetiña de vez en cando. Pois eso, de Lucía Ruiz Aguirre teño este da revista Cables e teño pendiente facer o patrón que ten no 52 semanas de chales. Ten un patrón moi sinxelo, moi bonito, e a verdade é eso, Open Types, que é moi bonito. Eso. E hasta aquí o de Lucía Ruiz Aguirre. Seguimos. Outra deseñadora da que só teño un patrón feito, pero seguramente o volvo a repetir porque me encanta, é o de Lola da Costa, que creo recordar que é da zona de Pontevedra, e Lola Ilus en Instagram, e é o Landra. Landra é esta maravillosidade que ten forma de flecha. É unha construcción moi fácil, pero que a veces que choca un pouco de como funciona, pero bueno, empezase pola punta e vas aumentando igual nos dous lados hasta que chega un punto que dun lado aumentas pero do outro diminúes, e entón fai así unha forma aquí empezas a diminuir e ao final quedache unha punta, unha forma triangular moi curiosa. Eso. E é unha preciosidade que combina dous tipos de fío, un de grosor máis fino e outro dun grosor un poquinho máis. Non vos quero no primeiro capítulo poñerme a falar de grosores, ainda que seguramente se estades vendo isto sabedes de que estou falando. Un é grosor fingering e outro un grosor lace. No mundo do tecido hai moitas palabras en inglés.
Gustaríame non ter que dicilas en inglés? Sí. Vou nas dicir en inglés? Pois sí, porque non me vou puñer a traducir a galego cousas. Pero eso, grosor leis, que sería un moer moi finiño, e ao fin creen que sería, pois, o dobre do moer, máis ou menos. E aquí usei Malabrigo Sock, na cor Teal Feather, e unha Drop Silk moer, pois nunha cor similar, a saber, porque aí poñen os cores en números e non recordo. Pero seguramente a repita porque teño un moer de Robledal de la Santa, que xa non é tan económico como isto atópalo en moitas tendas. O Robledal de la Santa é unha marca máis especial, máis coidada, que esa madeixa que teño de Robledal está me pedindo isto, entón pois seguramente o repita. Teño que buscar unha compañeira, porque evidentemente leva dous tipos de fío, e teño que buscar unha compañeira para ese madeixa para volver a facer un landra. Moi bonito e moi entretido. Eso, desfacer erros en encaixe, en moer, é unha dor de cabeza, porque ao final isto ten pelitos que se enganchan uns con outros, pero é un tecido moi entretido e que queda moi ben. Vale, continuemos. Hai un par de anos montamos un grupo de tecedoras galegas, montou no Monse de Tecelandia, onde un grupo de tecedoras galegas, e aí fixemos para celebralo un cal galego, no que coñecemos deseñadoras galegas, patróns de deseñadoras galegas. Eu, Olalla Miranda, xa tiña localizada, pero non sei por que nunca era en que era galega hasta ese momento. Entón, como parte dese cal, fixen estes Sky Socks, que é un patrón gratuito que ten Olalla, e nada, fixenos en Drops North, pensando en usalos en casa, porque a min a Drops North para calzado de diario, para sair por aí, non me funciona, afiéltraseme un montón, e ao final acabo con patucos en vez de con calcetíns. Eso, a súa versión é longa e con elástico. Eu o que fixen foi continuar as raíñas de zigzag rectas, así quedoume máis frouxiño e usos para andar por casa. Un gustazo, e a Drops North é moi quentiña, eso, pero a min para calcetíns de diario non me funciona. Vale, con máis calcetíns, por que non? Gústame moito facer calcetíns. Estamos en agosto e nestes momentos debo ter 14 calcetíns feitos, o sea, 14 pares de calcetíns feitos. Gústame un montón facer calcetíns. E cando saiu o patrón destes calcetíns, pois non dubidei en collelo, hasta collera o kit de Mimosa Café Lanar. Fixera uns primeiros na versión completa, o sea, tal cual como está no patrón, cunha mondín verde que viñan nese kit, pero que non localizo, non sei onde teño eses calcetíns, sinceramente, non sei. Nalgúna parte estarán, pero bueno. E despois repetín o patrón, porque son moi de repetir patróns, pero nunha versión curta, porque a mí gustanme curtiños, entón o único que fixen foi, no momento de facer o talón, fixen unhas 3-4 voltas lisas, e xa fixen un dos gráficos das ramiñas, porque ten 2 gráficos, eu fixen solo un, e a verdad é unha construcción moi guai, porque chega un momento que lle tes que dar a volta para que o revés quede por fora. Entón o revés é o dereito, e iso é moi curioso. Esta é que teño que buscar algo para enseñar mellor os calcetines, pero bueno. Así que fai estas rayiñas así para arriba, quedan moi guai, e acaban esas ramiñas, esas rayas, en ramitas. Por eso chamanse branch socks, porque son os calcetines das polas. Pois eso. E a última da que teño únicamente un patrón, pois é Monse de Tecelandia, que como xa dixen é a madre superiora das tecedoras galegas, e nada, como non íbamos facer o seu patrón no cal galego, pois moitas fixemos o seu patrón, que se chama Ribeira Sacra. É o único patrón que ten, e a verdad, moi fácil de facer, ten, creo recordar, 4 voltas de repetición, non é moi complicado, e podelo facer tan longo como queiras. A ver,
teño aínda as hebras sen rematar, que vergonza, pero bueno, useino, que as hebras sen rematar, sí, pero vou no poñer, aínda estando en plena ola de calor, vou no poñer en honor a Monse de Tecelandia, que o merece, porque eso, fixo un gran hito na historia das tecedoras galegas, que é crear ese grupo de Telegram, que se fan quedadas en varias cidades. Se queredes entrar no grupo, ou lle falades a Monse no seu Instagram, Tecelandia, falade a min tamén, se queredes, e metémonos, métovos, ou métevos ela, sen problema. E iso, esta fíxena con Malabrigo Ríos, que é así bastante gordiña, e é moi... é gama media, non é moi cara. Non é moi cara dentro da miña visión, quero dicir, o bo que ten o tecido que pode ser tan caro como ti te queiras permitir. Podes ir a un bazar e comprar os materiais máis baratos, ou podes ir a unha tenda, a unha mercería e comprar lana comercial boa e de precios asequibles, ou podes ir a unha tenda hiper mega especial e comprar directamente a tintoreiros a 20 euros a madeixa. É un pouco o que ti te podes permitir. Eu, como son eterna estudiante, opositora e traballadora a tempo parcial nunha gran superficie, pois para min intento que sexan cousas económicas en xeral. Teño algunhas cousiñas especiais? Sí, como a madeixa que comentei de Robledales la Santa. E ademais tamén estou suscrita a Lana Box desde hai un par de meses, e coñezo, porque me apetecía suscribirme ahora en verán polas fibras de verán, porque non suelo traballar fibras vexetais e apetecíame. Entón suscribíme estes meses. Seguirei suscrita en inverno? Pois seguramente non. E estou mindo polas ramas. O tema Malabrigo Ríos, que é un fío bastante económico, usei non moito para facer xerseis, dá moi bo resultado porque pode ir á lavadora, e iso, serviume para aproveitar pelotiñas. Tiña 4 pelotiñas e aproveitenas todas, e non me quedan, creo que me queda ainda unha madeixa que está sen ovillar, pero eso, Malabrigo Ríos a mí gústame bastante, igual que a Malabrigo Soc. Vale, con isto deixamos as deseñadas das que teño únicamente un patrón. Agora pasemos aos que teño múltiples patróns feitos. Vou vos falar de Irina Melero. De Irina Melero teño 3 cousas feitas. Unhas que xa teñen o seu tempo e outras que saquei das agullas onte. Primeiro falo vos do chal fento, que participei no test. Cuestión foi que comprei primeiro o patrón do chal que vos vou enseñar despois, e despois ela chamou para facerte tester deste chal, e montei no. O sea, foi o primeiro que fixen de Irina foi un test, en vez do patrón que xa tiña comprado. Non sei se foi a mellor idea, pero saiu ben. Quero dicir, gústame como explica a Irina as cousas, entendino perfectamente, creo que non houbera que correxir nada, o sea, entendíase ben, e eso. O que ten Irina é que creo que a maioría dos seus patróns, quitando un par do principio, son todos de brioche. Brioche é unha técnica, un punto moi achuchable, é que non sei explicarlo de outra forma, é achuchable, dá ganas de abrazalo, queda un punto moi mullido, cada volta tens que pasalas 2 veces, neste caso porque é a 2 cores, se fora unha cor, pois cada volta, xa está, pero eso, ten un detalle, gústame moito porque fai estas burbullas, estes bodoques, sí, burbullas, bodoques, non sei como explicalo, e nunca o vira en brioxe, por eso comprar o Chorima, porque está cheo deso, e cando vin o fento que ten esas burbulliñas, e aparte ten un detalle de follas moi bonito, que non sei se se vai, bueno, dereito e este ao revés, non sei se se verá mellor polo revés, de todas formas pondría unha foto. Ten un detalle como vegetal, así feito
as rayas do brioche. E a verdade é que é unha preciosidade superpoñible. Isto está feito, o gris é unha lana comercial, unha Regia Sock, é unha gama media de calcetíns para de lana para de lá para calcetíns, e este cor azul grisáceo é de Robledal de la Santa, como non? E recordo que me quedei xustísima de material e tuve no que rematar, xa non me acordo, empezábase por aquí, entón acabase por aquí, creo que se ten que notar. Tuve no que deime conta de que me quedaba moi pouco e cambiei de agulla, baixei a agulla unha barbaridade para que me dera hasta o final, e notas un pouco, notas unha raya por aquí, notas unha raya e sigue, pero bueno, creo que na cámara non noto eu porque vexo que ten pues, un pouquiño, que serán que 2-3 micras de diferencia, non pode ser moito, pero sí que noto que está máis encollido as voltas, pero bueno, non se nota no resultado final, creo, e é moi, como digo, achuchable, porque o brioche é super achuchable. O que os estaba dicindo, o chorima, que foi o que comprei, pero que deixei de lado porque me puxen a facer o outro. Fíxeno nestas cores, esta é unha lá 100% lá portuguesa que comprei unha vez que fui ao Porto. Gústame eso de ir aos sitios e levar lá dese sitio como de recordo. Entón isto paseino moi ben facendo e teño tamén un recordo dunha viaxe. Eso, este empezábase por aquí e ibas facendo os aumentos ao mesmo tempo que faz este detalle de baliñas no centro, na espiña central. Fíxeno máis curto do que pedía porque a miña lá non tiña os metros requeridos, entón pois tuve que improvisar un pouco e ao final ten ese detalliño tamén de baliñas ao fondo que non chega, non sigue toda a longitude do chal, simplemente está aí no centro e a verdade é que é moi bonito. Esta lá é 100% lá, é bastante rústica, non é suaviña, entón non o recomendaría para poñer en contacto ca pel. Non a uso en contacto ca pel. Esta, eso, se a Drops Flora que dicía antes me pica, esta é que pica bastante máis. É soportable, quero dicir, eu podo poñelo porque estou acostumbrada. Outras persoas non. Pa nenos, pois non o recomendaría en contacto directo. Pa unha chaqueta, esta lá, podría valer. Pero pa unha camiseta, non. Eu non a pondría. Vale, e o último que teño de Irina é o hand hat, que é un gorro, como xa indica o seu nome, que se pode colgar. Como vedes, ten as hebras porque solteino onte das agullas e teño que rematalo. Este verán deuseme por aproveitar todos os restos que teño por aí perdidos e facer gorros, porque me parece que é moi bonito regalar gorros e aquí a veces non nos imos negar, fan falta. E isto é a talla de neno, porque mirando os metros requeridos a boliña que tiña non me iba a chegar para a talla de adulto e estou vendo que debía estar nervioso ou algo, teño algunhas voltas que apretei, espero que ao lavar que se solucione, pero ese é super elástico. Esta é unha Baby Merino de Drops, é que eu compro moito en Fine Tea, que é unha tenda daqui de Santiago e traballa con Drops, entón ao final pues, é basicamente o que compro. Tamén compro noutras tendas, pero é que gústame, Natalia é moi maja. E eso, Drops Merino, Baby Merino, e é moi... a ver como queda, a ver como sale do lavado, e teño que rematar as hebras, que como xa vedes hai cousas que uso sen rematar as hebras. Así que... Vale, e agora comento vos que Irina sale publicada en varias revistas. Eu teño esta lledra que sale o seu enmeigado, que é unha preciosidade de chal, que tamén volve a ter un pouquiño de brioche e é unha preciosidade. Aparte, as fotos que sacan os da revista Lledra son preciosas, dá ganas de facelos todos. Aparte, este número estaba como moi centrado no tarot e na astroloxía, entón ten como unha... transmite cousas moi chulas.
Non sei, explícome fatal, non sei en que momento decidín que era boa idea facer isto. Pero bueno, o enmeigado de Irina Melero que sale na Lledra Nits é unha preciosidade e seguramente sexa o seguinte que faga. Ou non, é que cruzánseme moitas cousas por diante. E así non se pode. Vale, que máis? Agora pasamos ao último deseñador, a quen teño máis cousas feitas desa persoa, que se trata de Pablo Aneiros. A Pablo Aneiros subira, acórdome, antes da pandemia, pode ser que fose, seguramente, un par de vídeos a YouTube explicando, ele estudaba moda daquela, un pouquiño o que facía, o seu traballo de fin de grado, recordo que ensinara calcetando con agullas de 2 milímetros, porque ele estuvera en Estonia, creo recordar, e ali calcetan con agullas hiper mega finas que eu, Dios mío, non me daría a vida para facer eso. E recordo que nun deses capítulos el dixera que estaba deseñando e que quería xente que probara o seu patrón, e eu proveino. Trátase dos Redeira. Esta parte é o que fixen para ese test, para esa proba, e son estes. Empézanse desde a caña. Eu sempre prefiro facelos desde a punteira porque así podo ir probando. Desde a caña non me fai tanto xeito, e aparte prefiro empezalos desde a punteira porque se teño moitas ganas de acabalos podo pechalos. Entón, unha vez pasado o talón, podo facelo máis ou menos alto según que se me apetece ou non usalos xa. Desde a caña eso non o podes facer, porque desde a caña tens que facer a caña, despois o talón, despois o corpo do pé, todo o empeine e a punteira. E bueno, estes a verdad que son moi xeitosiños de facer. Ten un talón cadrado que me gustan moito. Teño feito únicamente este en versión curta, pasar directamente do elástico ao talón e despois facelo para diante, porque me gusta moito como senta este talón, a verdade, a min resulta moi cómodo. Intentei replicalo desde a punteira para arriba, pero nada, non son capaz. Non sei que é o que non está facendo clic na miña cabeza, que non son capaz. Queda visualmente moi parecido, pero non é igual. É que é imposible, porque son direccións diferentes, non pode quedar igual. Entón, nada, seguireinos facendo, seguramente, desde a caña para baixo, únicamente porque me gusta moito este talón. Fíxenos en versión curta, fíxenos para regalar, a verdad, gustame moito, é un encaixe super sinxelo e queda moi bonito. Del tamén teño o Solpor. O Solpor é un patrón que tamén pediu para testeo, non podíamos publicalo porque non podíamos publicar o proceso en redes porque mandou uno para a revista Line e ao final foi elexido para publicalo. Este saliu no verán de 2022. Fíxome moita ilusión participar no test para este patrón e que despois ver que o patrón acabou nunha revista como Line ten tirada internacional, pódese conseguir en todos os países, en casi todos os países do mundo. Entón é algo que non sei se moita xente valora. É dicir, temos deseñadoras moi boas como Lucía Ruiz Aguirre, Lola da Costa, Irina, Pablo, que están tendo visibilidade en moito no ámbito do sector da la, están tendo moita visibilidade, o sea, teñen moi bons deseños, están sendo recoñecidos, están sendo publicados e dan clases, e eu creo que non todo o mundo coñece esta parte. Quería facer este vídeo podcast tamén por iso, para dar un pouquiño de visibilidade a eles, aínda que xa teñen bastante, e dar visibilidade aos máis pequenos, porque tamén merecen eso. Vale, unha cousa curiosa foi cando comecei un mestrado e ao entrar ao grupo de WhatsApp eu xa tiña un número guardado e era o número de Pablo. Así que sí, coincidín con Pablo nun mestrado, a cousa que eu non enseño a miña cara en redes hasta este momento que estou facendo este vídeo. Entón, pois,
Pablo obviamente non me poñía cara, porque todo o que falaba eu con el destes test, pois eu mandaba foto das cousas, como iba avanzando, os problemas que iba tendo e todo eso, pero da miña cara non, como moito algún audio da miña voz. Entón, cando chego chego e vexo que no grupo de WhatsApp xa teño o número guardado e eu teño un lusco-fusco na mochila, porque setembro ou outubro, xa non recordo cando empezamos o curso, teño o lusco-fusco, pois fun onde ele dixen: hola Pablo, mira que teño aquí. Son Paula, das cousas de Pau. Pois nada, é un rapaz majísimo, moi traballador, e nada. E este é o lusco-fusco, que este sí que recordo que o test, porque tamén participei no test deste, os números non daban. Non sei que demo pasaba cas seccións de encaixe, que descadraban sempre. Pois nada, houve que facer un Excel novo, non pasou nada. E é unha preciosidade. Ten, eso, lusco-fusco, sombras e luces. Eu teño unha versión, a versión que fixen pod test estaba feito con Malabrigo Sock e con un kit moer de Rowan, Silk Haze creo que se chama, unha cousa así, e ao final miña nai apoderouse del, gustoulle. E eu volvino a repetir con Malabrigo Sock e con kit Silk moer de Drops, nun moer que vai cambiando de azul máis oscuro a branco e por eso ten esas variacións de cor. Moi bonito, e seguro que o repito, aparte, eso, o ser tan aireado, faz así unha boliña, non ocupa nada, e é ideal para o entretempo, é ideal para o entretempo. E nada máis de Pablo que eu sapa. Teño algunhas cousas por aí que non se poden ensinar de deseñadores galegos e porque non me dan permiso para enseñalas, non podo enseñalas. E nada máis. En fin, ata aquí todo o que quería ensinar. Non sei cada canto farei vídeo, creo que todo vai depender do traballo que me dea editalo, de se desfruto ou non editando este vídeo. Creo que sobre todo da vergoña que me dea escoitarme e verme aquí. Nada máis. Agradecería que me escribades algo, comentade, saber que non estou falando para o aire. E nada, que me podes dicir? Pois coñecíades a estes deseñadores ou non os coñecíades, tedes máis deseñadores galegos que poida incluir na miña lista, que non o comentei, que teño unha lista en Ravelry de deseñadores galegos, que se vedes que hai algún que falte, comentádemo e o engado sen problema. Pois creo que nada máis. Se fago vídeo máis adiante, seguirá a estrutura básica de todos, seguramente, ou non, quen sabe, porque eu son así un pouco dispersa. Entón, nada, xa nos vemos, moitas gracias por estar aí e hasta a próxima. Ou non, porque non sei se farei máis. Chao! Se non usades un pau de peregrina para enfocar a cámara, non sei que usades. É o que teño.